Eu xa pensei que tiña aí unha pila, unha batería, unha cousa. Que va a ser moi fácil. Mira, non entendo. Moi fácil. Este ahora é cando tens que probar tú a ver. Sí, ahora é o peor. Se sale. A ver, vai tocar a lotería antes de 15 días? Non creo. Arriba que é así ou non? No. Aquí ve no. O sea, da igual. Se cae ou sí? Se cae así, se queda aquí e que no. E se queda na media é A... Mira, non entendo. Oh, entón se quixo nunha cosa. Como se fueras un mago de verdad. Pero que pasa? Que isto se queda hipnotízase. Estás condicionando para facer o que é o efecto mágico. Mira, non entendo. Moi fácil. A ver, ó. Ai, este Isi, eu non sei como non volve tolo o mago Teto, Quedei parmado co que fai ese home. Despois habemos de dicir que fai hai cousas. Compañeiro, por favor, disculpa un momentiño. Por turnos. Por turnos, así me gusta. Eu estou con isto dos chistes pescados, que sabedes que no Rei da Comedia gustanos buscar xente que nos faga divertir. Así que vamos a pasar un vídeo. A ver, dalle o vídeo aí, a ver que sale. Sí, vale. Bueno, xa te chamarei. Sí, bueno, ala, Dios. Era o Manolo. O Manolo que acaba de chegar de Australia. E falábame que alá encontrou con un paisano daqui da Rúa de San Pedro, de Santiago, chamábanlle Luís. E díxolle, Australia, aquelo é un mundo, todo aquelo de secano, hai ovellas, hai os armadillos, está o cocodrilo Dondí, aquelo é un mundo. Bueno, pois o Manolo encontrouse con Luís, aí atrás, da Rúa de San Pedro, xa saben. E dixo, mira, Luís, aquelo... Bueno, ali hai uns bichos que andan todo o día en Australia enriba do rabo. Enriba do rabo, dixolle Luís. O que eu che diga, Luís, Manolo nunca minte. Uns bichos que andan todo o día dando voltas a saltos e veña a botar por aí, a botar, enriba do rabo. Chámanlle os canjuros. E dixolle Luís, bueno, tiriri, verme ti con lerias. E peso vas a Australia a gastar os euros. Que as cousas que parece que andan máis baratas, pero xa saben como anda o euro. E vas a Australia ti para ver como andan os bichos en riba do rabo. Tamén os temos aquí, de toda a vida. Os bichos que andan en riba do rabo chamanlle as ladillas. Cousas que hai que ver. Por Rei da Comedia, ricos para todos. Beijo. Moitas gracias, amigo Xacobe. A verdade que o conto, cada día estamos mellorando máis. Home, os bichiños son algo peligrosos. Pero bueno, vouche pasar unha compañeira que tamén che sabe contar moi ben. Veña, dalle aí, Lidia, que ti sabes. Contanos aí algo. Este é un rapaz que vai confesar, e dillo cura. Padre, eu pequei, e que fixe un amor ca miña rapaza. Fillo, xa empezamos así, os pecados dos xovens son sempre os mismos. Pero, enténdame, padre, ela soa, eu soo, a que a casa así de soa, tiña que suceder. Vale, ímolo deixar. Vouche ter que absolver, pero que seipas que non o tes que volver a facer. Pero que non é todo, é que lle fixen o amor a miña sogra. Pero enténdame, padre, non poñas a cara, é que ela sola, eu só, naquela casa, a casa soa, é que tiña que pasar. E o padre dice, xa, si este vaime dar a tarde. Padre, pero espere, non o tome a mal, pero é que lle fixen o amor á boa da miña sogra. Pero, por
favor, pero isto é demasiado, dice o padre. Dicen, pero é que eu estaba soa, a casa estaba soa, é que pasou o que tiña que pasar. E o padre xa cabreouse, saiu do confesionario e dice, mira, sabes o que che digo? Que me vou. E o rapaz dicía, pero non me vai solver. Non, que xa sei como remata o conto. Ti soa, eu soa, a iglesia moi soa e despois... Boas noites, Melchor. Hola, boas noites. Onde andiveches esta semana? Esta semana, eu ando entre animales ou entre 600. Esta semana tocoume a Semana Verde de Silleda. A Semana Verde de Silleda. Sí, alá fun. Alá fuches... Tocouche a ti ou tocache a ti a eles? Porque a saber o que fixeche por ali. Non sei, eu creo que o mellor para saber o que fixen é ver un dos vídeos que gravei ali. Pois adiante con el. Bueno, amigos, aquí nos tendes na Semana Verde de Silleda. Vostedes a que viñeron aquí, a ver a exposición ou a expoñerse? A ver todo, o que faiga falta, Bos días, señora. Vostede podríanos decir onde está o stand de terneira galega? Ternera galega? Tendreda galega. Sí, sí. Eso que? Xa vedes, amigos, que non deixamos de sorprendernos. Ahora imos descansar un pouco e vémonos rapidamente. Okay, thank you very much. Thank you very much, ladies and gentlemen. Muchas gracias. Bienvenido, King of the Comedy. Bienvenido, Rey de la Comedia. Okay, what's your name? ¿Cómo tú llamas? Esther. Oh, Esther. It's crazy. Ella fucking ass. Well, okay, es que siempre voluntaria de este truco. Llamas Esther. Okay, mucho bueno. Okay, Esther. We're gonna make a trick, okay? It's time to magic. It's time to thinking about me and thinking about you. It's time to listen. Okay, you cut the card in over the cards. And when you cut the card in over the card, you cut with a cut in all the cards. ¿Tú entiendes? No. Okay. ¡Corta, maldita baraja! Corta baraja, bye. Ok, corta baraja. Mucho bueno, ¿es tu corte? Ok, coge tu carta. Escoge tu carta. Ok, solo una. Ok, ambiciosilla. Ok, aplauso for Esther. Yes, I coge tu carta. Ok, Esther. Okay. Thank you very much. Okay. Shit. Okay, and now, Esther, you want to show to the public. Enseña al público o que es la carta tuya, ¿ok? Esa cámara, ok. Ok, no podemos ver la cámara. Ok, enseña la cámara. Muy bien, ok, Esther. Ok, you know, ¿cuál es tu carta? ¿Tú sabes cuál es tu carta? Ok, well, come here. Ok, pues The Magical Bros. Vamos a adivinar la carta que escogió Maite. Todo el mundo, todo el público ve perfectamente la carta de Maite, ¿no? De Maite Esther, ¿no? Oh, yes. Pues nosotros, with the mental power, vamos a adivinar cuál era la carta de ella.
Okay? Everybody concentration. Mucha concentración. Okay, Esther? Mucho concentración. Okay, Ellie? Yes. Come with it. Okay, ladies and gentlemen. Okay, thank you very much. Necesitamos, como decía, mucha concentración. Everybody mucho concentrado. Pero sobre todo, lo que necesitamos es ayuda profesional. Ok. Así que vamos a buscar aquí en la página de Evidente, por ejemplo... Vidance, futurología, ¿verdad? Por ejemplo, página... Ok, yeah, página de Evidente, ok. Ok, Esther, ok. This is página de Evidente, this is not for us. Ok, you can, Esther, take the página. Ok, cogen. Otro, ok. We'll do this, ok. Ok, Esther. And everybody, mucho concentration. Ok, tú tienes que concentrarte en página de Evidente, futurología y mandar onda mental Magical Brothers for the mental power adivinar qué lea carta. Oh, yes. Ok? Everybody concentration. Yes. A veces nos damos un poco canita, ¿eh? Estamos en directo. No entiendo. Oh, yeah, fuck it is. ¿Estás concentrado, Esther? Se concentra más, coño. Concentra ahí, donde pon invitada, concéntrase. Ahí, coño, ahí no es. Falla! Yes, falla. What's crazy for? Hey, todo el mundo concentrado. Everybody concentration. It's a revelación. It's a moment of revelation, okay? Oh, brother, it's a form. It's a form. It's a form. Yes, It's a form. It's a concentration, yes. Se va formando una forma, ¿verdad? Yeah. Forma definida. Se va formando una forma definida. Yes. Okay, yes. That's crazy. Well, everybody concentration. Concentra mucho, Esther. Oh, yes. So it's crazy. Don't fuck me. ¿Vais formando? ¿Qué se va formando, Esther? Un corazón. Ah, amiga. ¿Vais formando un corazón? Ok, ya. Puedo aplastar así contra teu peito un poquinho más para que a gente veja claramente que se vai formando un corazón. Todo el mundo ve claramente un corazón, ¿no? Es un corazón, because we are the Magical Bros. Okay. Ok, porque efectivamente... No, mantén así, a ver tú. Efectivamente, Esther, a tu carta era o as de corazones, ¿verdad? No. Oh. ¿Eh? What? Oh, fuck shit. Bueno, vos lo preguntado otra vez. A tu carta era o as de corazones, ¿verdad? O as de corazón, no. O as de corazón, no era. Estamos de cachondeo. Bueno. Bueno, por enésima vez nos ha ido este truco. Así que lo único que podemos hacer para mañana esto, Magical Bros, Of the sempre. Yes. Okay, baby. Okay, Esther, para un poquillo. Escolleras, Esther? O 4 de corazón. Perdón? O 4 de corazón. O 4 de corazón. Okay, open the página. 1 heart. 2 hearts. 3 hearts. And 4 hearts. Thank you very much. We are the Magical Bros. Okay, Esther, thank you very much. Aplauso por Esther. Thank you, people.
Yes! Bueno, gracias aos Magical Brothers, eu pensei que sería outro estilo de magia, pero voulle facer unhas preguntas en inglés porque non falan moi ben gallego. Hi. Que vos parece Galicia? Está ben? Gustavos ou non? Está good ou not good? Galicia? Está buena. Sí. What Galicia? This is Galicia. Isto é Galicia. Ah, this is Galicia? Sí. Galicia é o país de maravilhas. Sí. Wait. This is not Barcelona. No. Barcelona no good. This is Galicia. Jaitas, muchas jaitas en marisco, yes. I like Jaita. Very good. Yes, I like Jaita. Me Jaita too. es mujer, ¿no? Sí, más o menos, You are Galicia? Sí. Well, I like Galicia, yes. Yes. Oh, thank you very much. You are very riquiña. Sí, hay moitas. Thank you very much, muchas gracias. ¿Tú vas a camerino luego? Sí, pero ainda teño que traballar moito, ainda non podo ir. Okay, that's no problem. Yo trabalho. No, pero podedes vos ir que eu teño que traballar ainda. Okay, camerino. No, de verdad que non me parece mal. Un aplauso forte aí, un aplauso forte aí. Moi ben, pois estamos en directo aquí. Vou putear un pouco do foco, que isto de ter un foco está guai, Que pasa? A ver, que no vosso barrio non tedes cacharela ou que facedes aquí? Non tedes, non? Ben. Pois eu vou contar aquí unha anécdota que me pasou a min cando era rapaz, eu cando tiña, non sei, 9 anos ou así, pois nada, un día cheguei a casa e dixome meu pai e miña nai, oi, ches, queres vir hasta Ourense? Pois veña, vamos a Ourense, non? E collimos o 1500, que daquela meus pais tiñan un 1500, que era un coche así, negro, temerario, cun Sky color caca, que tiñas as marchas no volante, marchamos para Ourense, non? E meu pai non é unha persoa que sexa unha persoa moi rápida conducindo, non? Non é unha persoa, digamos, que non é experto en fugas, digamos, meu pai, non? Entón, despois de moitísimo tempo ir rompendo xoguetes no coche que facía unha calor que nin diola, chegamos a Ourense, non? Eu, claro, un rapaz por ali, polo Ourense precioso, había unha fonte que botaba auga fervendo, aquelo era o máximo, vai, unha cidade que ten unha fonte con auga fervendo, ainda por riba, había unha señora que lle estaba lavando a cabeza, unha jaliña ali, quitando as plumas, unha pasada, non? E nada, estivemos por ali, eu tomei un helado, o típico helado de cando tens 9 anos, aí, rompendo a cabeza a miña nai, a meu pai e tal, e marchamos de volta. Moi ben, e marchamos de volta, non? Entón, de volta para Santiago, eu cheguei a Santiago, eu son o menor, non? De 5 criaturas, eu son o menor, 4 irmás e eu, non? Entón, cheguei a casa e dixen a miñas irmás, pois fun a Ourense, e dixeronme miñas irmás, hostia, fuches ao estranxeiro. E eu, hostia. Fuches ao estranxeiro? E, pois sí, pois, non tiña nin idea, estuve no estranxeiro e tal, aí, pois, é como aquí, falan como aquí, pero hai unha fonte que bota auga fervendo e tal, hostia, que pasada ao estranxeiro, pois nós nunca fomos, ostra, José, genial, tal, bla, bla, bla. Entón, nada, sei algo e tal, fun pa cá, máis contento que Dios, fora ao estranxeiro pola tarde, non? Evidentemente, Ourense, e chego a clase o día seguinte. Chego a clase o día seguinte, e nada, estaba a profesora de sociales, que era su normal, pobriña, ela. Entón, si, eu... Non, sen aplauso. Eu teño moi malos recordos, que só teño 3 minutos, por favor. E chego ali a clase, a su normal esta de marras, non? E pregunta, a ver, alumnos, ¿quiénes de vosotros fueron al extranjero? Entonces, era o primeiro, non? É máis feliz que Jesucristo, claro. Entón, ali todo o mundo, Inglaterra, Portugal, Francia, chego eu a Ourense. E ali río, pero, bueno, ríen hasta as baldosas que había polo, non sabes? As baldosas da parede tamén rían, non? Entón, claro, as miñas 4 irmás contáronme a min que estuvera no estranxeiro. Todos os imbéciles da miña clase estabanse rindo de que eu estivera no estranxeiro. Entón, eu puxeme un pouco histérico. Non, estuve no estranxeiro! Entón, tivo que vir a su normal esta de sociales, tivo que vir con un mapa a tranquilizarme. E, efectivamente, Ourense non era o estranxeiro, non? Entón, cheguei a casa, puxen a parir a
as miñas irmás, miña nai berroulle as miñas irmás co seguinte texto: me lo vais a hacer tonto. E efectivamente me volví tonto. Moitas gracias. Foi así, foi así. Xa viuche moi ben. Foi así, de verdade, foi Mira, así. eu Dime. penso que ás veces as historias de aventuras sen ti ou sin petróleo ás veces non serían nada. Estou especializado en subnormalidades, non? Estou especial. Non, pero o que sí é verdade, estaba pensando que dicirlle a xente nas súas casas para describirte un pouco, era o máis arroutado, pero tamén eres o máis mega, hiper, maxi sensible. Moitas gracias. Probablemente o único compañeiro, iso que hai moitísimos profesionais, pero o único que me pon os pelos absolutamente de punta todos os días que gravo contigo. Queda con nós. Moitas gracias, moitas gracias. Queda con nós, porque queremos saber máis de ti e, sobre todo, que aconselles un pouco a xente que aspira a ser cómicos ou estrelas da televisión. Deixámonos cun forte aplauso para Petróleo, Luis Castro Zaera. Gracias, moitas gracias. Amigos e amigas, houbo dúas peticións ben importantes ao longo desta semana. Foron telefónicas, foron de todos vostedes. Houbo máis de 500, 600 chamadas pedíndonos que a presentadora deste programa se teñira de loira. Porque vostedes queren que se tiña de loira, sí ou non? Ben, eso por un lado. E outro, Isi, atende pa aquí, atende pa aquí. Está mirando a cámara. Outra foi que moitos dos teus seguidores preguntaron por teléfono, cales eran os teus gustos musicais. Eu fixen unha pequeniña investigación e, por exemplo, Betty Misiego, Concha Martínez Piquer, Remedios Amaya, Maritrini, Melodía do Gorila. No. Non. No. A miña cantante favorita, lo digo, Ana Puente da Estrada, que é boísima e había que patrocinala. Esa... Sí, pero ti estiveches na promoción dun primeiro disco de alguén. Conta. Sí. Ai, a cámara. Estuve na promoción do disco de Viagra. Como Viagra? Bianca, que lle mando moitos saludos, que é majísima, super sencilla, super agradable. E tamén a Reme, que estuvo ali con nós, que nos axudou a todo o que nos facía falta. Pero que poñan o aparato a funcionar, cha, e que se vexa que fun a Coruña, que vou seguir a Coruña, fun máis a Coruña en un mes que fun toda a miña vida. Coruña va, Coruña viene. Estamos aquí en Coruña, está unha presentación dun disco dunha chica que chaman a ela Bianca, que nos vai a facer unha presentación das cancións que vai a cantar e todo. Está todo o glamour aquí na Coruña. E vamos falar con eles e comentarlle, a ver se saben o que é o esterco e se saben o que é o carro das vacas. Estamos escuitando como canta Bianca, que nos está presentando o seu novo disco. Isto é mellor que Euro Living Celebration. É o que imos levar po ano que ven a Eurovisión. Este señor, perdón un momentiño, este señor me parece que é cantante. Bueno, procuro cantar o menos posible, pero se hai que cantar, cántase tamén. E pillamos aquí ao señor Fran ou señorito. Ele é xogador deportivo. E ímoslle preguntar que ten que ver isto da música coas pelotas. É amiga del... Compraste o CD? Que remedio. Que remedio. No, non che gusta como canta, porque sois días así tan amargados, pero non che gusta como canta ela. Pero a mí gustoume. Sí, canta moi ben. Canta ben. Tamén se canta moita xente que cando levanta o sobaco, canta ben. Estaba pensando que Isi e Galloso xuntos diante do micrófono dunha cámara de televisión somos un auténtico perigo. Porque se eu falo, ti falas máis. Eu fijo no turismo rural porque teño unha casa que quero poñer máis para diante para turismo rural. O que pasa agora ainda hai pouco, quitamos as vacas, eu a batidora. Facer o programa inteiro ti máis eu. Ti non ter vacas, nin ter nada, nin sabes nada da aldea, era a aldea. Hola, estamos aquí con estas dúas persoas que eu vim desde líder da fila, que estes son Sergio e Estíbaliz, que tamén son do mundo da canción. Estamos aquí e lo prometido es deuda. Hemos de comprar un disco a Bianca, vou ir ali, porque me firmou aquí e agora quero que me firme ali tamén. Ixe é un apodo que me puxeron, do gato Isidoro. Esto da televisión con tanto famosísimo, isto é moi ajobiante. E sabedes que vos dixo, vou deixar a TVG e vou me meter
a compositor. Pero sigo siendo el rey de la comedia. Señores, vamos darlle, veña. Que me deteñan, que son un mentireiro, malvado e reniceiro, e non me podo controlar. Que me deteñan, que lle roubei a calma, levei a súa alma, que son o rei da Vega. Non sei que fixen de noite, o Alvariño é traidor. Eu só quería que ela eres un bico de amor. Que me deteñan, que son un mentireiro, malvado e carniceiro, e non me podo controlar. Que me deteñan, que lle levei a alma, roubei a súa calma, que son o rei da Vega. Primeira vez que un dos nosos aspirantes, aquí no Rei da Comedia, canta. A verdade é que moito se resbala aquí, pouco máis boa suerte. Moitísimo, esvárase. Mira, mándalle un bico enorme a esa rapaza. Por supuesto, este bico e esta canción, que bueno, que foi con todo o cariño, vai para Elsa. Moitísimas gracias. Un bico para ti. Un aplauso. Gracias. Ben, Fran, que che pareceu a actuación do teu colega, o aspirante Xavier? Bueno, me parece que estivo na súa liña. Lamentable. Lamentable. Pero... Eu pensei que nos cantarías agora a canción esta de Xavi Cantero, Canto máis acelero, pero non é o teu rollo, non? Non me quero humillar dese xeito. Pero bueno, seguiremos querendo a Xavier. Pero vamos falar de motos, non si? Sí, porque me tocou esta semana ir a cubrir a concentración de motos aquí de Santiago. Estivemos vendo ali, bueno, cada máquina xa veredes que pasada, Unha auténtica pasada de reportaxe. Así que eu creo que é mellor ir a todo gas e queimando roda e darlle aí... Dalle con fe, Xosé. Dende Corcubión ata aquí, é todo para vir a un acto con graxa, con aceite, con corpos envoltos en cuiro. En que están pensando? Falo da concentración de motos de Santiago de Compostela. A xente do mundo da moto tedes fama de ser xente de mal vivir porque andades todo o día con mono encima. Que hai de ferro? No, pero este é outro tipo de mono, Isto non é unha moto, isto é un avión. Es una moto, hombre, un poquito mayor que lo normal, pero con teléfono, radio, satélite, tes tamén, aquí de todo. No, satélite no, vía digital. Aquí parece que chegan os moteros. Usted ven a concentración de motos? Claro, que remedio. Bueno, haberá que multar algún destes porque aquí hai carnaza, non? Pois estamos nunha concentración de motos que cada ano vai a máis. Aquí teñen as probas, a moto de Mel Gibson de Mad Max. Santiago foi o pioneiro das acrobacias na moto. Se dubidan, aí o teñen. Haciendo un caballito, neno. Ti que prefires, ir pilotando? Pilotando atrás, jamás. De paquete mal? Nada, mal. De paquete mal, sentímolo, Pobre da tuliña. A moto na que cheguei ata aquí, pois non deu máis de sí. Pero bueno, non me ides negar que a mellora non é evidente, Así que, ala, como me gusta isto da moto, me vou para casa. E aparte, agora xa sei o que ir de paquete. Ala, hasta logo. Pois moi ben, queridos amigos, na nosa sección do Foci seguimos buscando eses vídeos tan bonitos que se encontran en todas as canles do mundo mundial, como, por exemplo... Bueno, outros moitos máis que non vamos a nomear agora. Claro, ao que vamos. Que un reporteiro ten que ser un home con estudios.
con moita forza, que este preparado e que teña sangue fría. Esos son os reporteiros de guerra. No. Como que non? Os reporteiros de deporte. Ah, que o falas polo vídeo que ven agora, non? A verdade é que hai que ter o sangue moi frío para aguantar o que vamos a ver agora, porque é unha imaxe que atenta contra as bases da sociedade. É un ultraxe para esas persoas que forman esas familias, que loitan pola súa xente. É unha patada... Eso sí que é unha patada. Patado. Esmájalla aí, anda, esmájalla aí. Va, reparte. Cardo armados, Ai, sí que duele. Mira, cae má lágrima. Mírame todas. Por moi duro que sexa, vámoslo volver a ver para que isto non se repita, Volve a esmajar aí. Bueno, esmajarlle non, dalle aí. Ahora, viste que pena. Sí. Bueno, ante isto, só nos queda dicir unha cousa. Que pena que non vai ter máis fillos. Bueno, que se lle vai facer? A pena, sabes cal é a pena? A pena que non fora o linier do España-Corea. Aí falaches. Home, aí estamos. Pero bueno, cambiando así un pouquiño, isto parece moi duro e tal, pero o ciclismo parece así moi limpo. Pois non, amigos, o ciclismo é un deporte de contacto, duro. Aparte, Fran, son xente que hai que respetar. Fran, David, zame. Ai, perdona, David, as súas cosas moi directo, non pasa nada. Xa pasou, pode cagar. Ai, xa pasou. O que che dicía, son xente que hai que respetar. Os ciclistas son homes serios e nunca se lles debe tirar auga por enriba. Sí, pero ninguén dixo nada de non tiralos a auga, E senón, mira o que pasa este. Mira. Berti, mira como se puxe, sabe? Iso non é normal. Ante isto, amigo Xavi, só vou dicir unha cousa. Que pena, iba de primeiro na clasificación, pero que pena. Polo menos ao mellor podo escolar unha troita, podo cenar quente. No, ao mellor sí. E bueno, ahora vamos falar un pouco da historia da publicidade, porque mira que hai anuncios maliños, Para ti, cales son algúns dos peores anuncios que hai? Os dos deterxentes, por exemplo. E que mo dis dos das compresas? Zum, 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 zum. Sabes cales son malos? Cales? Cuchillos Ginsun. Cortamos o zapato en 30 segundos. Pero hai que ser moi parvo para cortar os zapatos. Un desastre. Estos que di For Pillow, tonifica o seu corpo solo con 5 minutos cada día. A verdade é que hai que ser parvos para comprar estas cousas. Bueno, non tan parvos, calquera pode pasarlle que, bueno, é alto, está algo delgado, Bueno, non vou falar da miña vida. Bueno, pero estes anuncios son malos de calidad, pero hai outros que teñen maldad. E aquí vamos ver un que intentan vender un coche, pero como se pode vender un coche con isto? Anda, vamos a esmajarlle aquí, porque isto... A ver, dalle ao chimpofo. Mira. Ui! A canción é bonita, pero... Sí, e a caída tamén. Cumpleanos feliz, Sí. Mira o Chun-Li. Ai, outro sin fillos. Sí. Que bonito patinaje de hielo, que claro. Estas cousas chegan ao corazón. Sí. Este me parece que chega máis a outras zonas, amigo Xavi. Mira, se ten sede... Cando menos te esperas... Salto o coello, sí. Estas cousas... Decir que isto é un anuncio de coches. Imagino que habrá airbags. E, amigo Xavi, ao ver isto, só se me corre dicir unha cousa, que é... Vaya compañeros que tes, Que fenómenos, son dous fenómenos estes dous. Ti tamén, cando vas por aí adiante, é que aquí véseche moi tranquiliño e tal, pero cando vas facer os vídeos, fas cada unha? É que eu, en realidade, son tranquilo. O que pasa é que cando se me pon todo a tiro, pois aproveito a ocasión. Como se lleda, non?
Pero que seguiu pasando ali en Silleda? Pois en Silleda seguín ali loitando cos animales, con todo o que había ali. O mellor é que o sigan vendo. Vexan este vídeo. Aquí o teñen. Estes son os coches que había en Galicia fai 25 anos. E aquí tendes os coches que hai hoxe en día en Silleda. Hola, mira, quen é o último? Esta é a próxima. Vale, despois vou eu, Aquí teñen vostedes en Silleda a Leonardo Dantes. Tamara non veu hoxe. Tamara non, pero igual veu Karina. Bos días, usted disculpe, usted é unha vaca ou que é? Ah, disculpe. Moi ben, é unha procesadora de rodas, o sea que non vale nin pos pino nin para nada, só vale para rodas. No, unha procesadora montada en máquina de rodas, non é... Vale, quedou bastante claro eso, non? Pois mirad un pouco por dentro que levan as máquinas, o que era unha motosierra fai 20 anos, o que é hoxe. Agora imos ver unha mostra de todos os animais de compañía máis comúns para nós. Aquí metedes co animal de compañía máis típico de Galicia nos próximos anos. O que hai que facer por ser o rei da comedia. A ver se acaba rápido esta reportaxe, porque a mí está me dando algo. Pois agora, boas noites de novo con todos vos, Lidia, cun asunto sexual que vai facer moito mellor que a min, que está moito máis tranquila que a min, e máis nada. Ben, eu fun nai con 18 anos e pensaba, algo de positivo ten que ter este feito. Polo menos, cando pasen os anos e a miña filla sexa unha mociña, eu serei unha rapaza, que digo, casi unha nena. Eso seráme ser unha nai que aínda está na onda. Na onda. Hai 2 días encendo a televisión e vexo a cara dun rapaz que debe ter máis ou menos 18 anos. E debaixo dele escrito, son Paco, son virxe, son cibervirxe. Fóiseme todo da onda ao chan. Naquel momento comprendín que a onda collérame, masticárame, esputárame no chan e deixárame feita un pito. Nin onda, nin nada. Eu estaba fora xa, porque se non me bastase co sexo normal, que é un tema que xa tiña casi controladiño, chegábame o cibersexo, o sexo virtual. Porque o do sexo normal xa o tiña moi ensayado. Era dicirlle a miña filla, sabes que un día, cando chegue o momento, tes que tomar precaucións. Non se debe sair de casa para velo mozo sin un preservativo, rapaza. Pero o do sexo virtual, que lle digo, onde vas sen sair da casa? Vas á habitación a coller o ordenador? E o antivirus, rapaza, o antivirus. Porque que lle vas decir a eso? Eu empezaba a me preocupar, a sentir que o millor non o iba a facer ben, pero ao mesmo tempo empecé a pensar, o millor bótase un novio virtual, un cibernovio, un rapaz engaiolaiño aí dentro desa pantalliña que non me vai entrar na casa, non me vai a baleirar a neveira, non me vai facer chamadas ao estranxeiro, en caso de que non me guste, como que quito esa espiniña do teléfono e... pip, fois. Que pena, corriquiño que era. E os ciberconsogros, eu quero uns. Só veña a casa cando che dá gana. Se non te gusta, os apagas. Tocas a tecliña e podes decir que foi sen querer. E que a cousa cada vez gustábame máis e pensei, a boda, o evento, ai... A boda virtual. A boda virtual é unha cousa maravillosa porque, sobre todo, é moi económica. O marisco virtual pásate por delante da nariz e non che dá tempo nin a cheiralo. E a viaxe non. A viaxe a todo luxo. Un monitor pa cada un.
Sí, pero eso non é nada. O que máis me iba a gustar era o ciberneto. Aí o netiño virtual ese, porque, como ben dixen, como fun nai moi xoven, ei ser unha boa xovenciña. Que gracia me vai facer cando me traigan o rapaciño e me digan este sábado tes que quedar na casa porque tes que quedarme con neno. Pero o neno virtual non ten esos problemas, porque lle mira, teño un problema, eu quedaría con neno gustosísima, sabes? Pero é que non me entra DSL, e se me deixas na casa, vai xa amanecer o neno todo desconfigurado. Moi ben, Lidia. Moi ben, Lidia. Aí está con Luís Zaera, que axudou a facer este monólogo a nosa panadeira de Vigo, que quere ser unha estrela da televisión. Luís, que é o que debe facer un artista para ir polo bo camiño e o que non debe facer? Dillo, por favor, a Lidia. A ver, para ir polo bo camiño, traballar. E para ir polo mal camiño, traballar tamén. Eso de traballar non me gustou nada. Outra idea? É que estou preocupado porque eu tamén son cibervirxe. Sí? Xa somos dous. Non sei como levalo, Un conselliño, por exemplo, era. Pero dos vos, dos profesionais. Que consellos nesto? Sin entrar na vida privada ciber non sei que. Ai, non sei que consello che dar. Que teñas moita sorte. Moi ben. La playa estaba desierta, el mar bañaba tu piel. Ben, amigos, hoxe toca a praia con este día que vamos facer. Pero isto que é? Home, máis fútbol non, Bueno, xa estamos preparados para non recibir máis balonazos. Vamos ver de que vai isto do fútbol playa. Mira, vimos que facer o control antidoping. Se non a das hinchado que estás dopao, Ten cuidado que vas fora do control. Bueno, temos aquí un observador dun equipo importante de estar buscando aquí novas fichaxes. Quédese ca súa cara. Enfócalle. De que vai un pouco isto? Isto de que tal de fútbol playa? Bueno, lo de... ¡Choca ese micro! Bueno, case me escarallo o micro, pero... estamos aquí con Lenny Kravitz. Usted que opina deste fútbol moderno que é todo potencia e físico? A mí me encanta tamén. Sí, amigos, isto pode parecer a bandeira de España, pero non. E como dicíamos, aquí hai mulleres. Podes pitar un fora de xogo, a ver como pita un fora de xogo novos linieres. A ver, que fora de xogo, amigos. Estaría facendo fora de xogos toda a tarde. Estamos aquí con Manolo do Bombo da Playa. Bueno, estamos aquí con máximo goleador de todos os tempos celebrando o seu pichichi. Boas tardes, señor. O fútbol me encanta, Cuidado cos controles antidoping, Perdón, hai que saber beber, hai que saber, mira. Ben, amigos, como vos iba dicindo eu aquí, o que viña era a playa. Porque xogar ao fútbol tampouco xogaches nada. É que non había maneira, estaba todo o día cantando na banda cos linieres. Claro. Pero ben, seguro que o teu club de fans aumentou moitísimo. Sí, bueno, un bico para as dúas Marías e a señora Elena, que son as señoras que salen no banco, é majísima, moi simpática. Si, tes moita man tamén pros adultos, Moi ben, pois ímonos deixar con Melchor e con Fran, que teñen preparados novas de segunda man.
Moitas gracias, donas e caballeros. Viches o reportaxe de David, que ben estuvo, Magnífico, magnífico, magnífico. Sí, señor. Estaban mellor aquelas dúas rapazas que estaban con él, pero bueno. Sí, o que os decía polas rapazas. Moi ben, nós estamos aquí nas novas de segunda man e temos unhas novas aquí que mesmo parece que escollemos no Times, porque son todas de ingleses. Temos aquí unha moi simpática que é un chimpancé sospeitoso de cometer 2 roubos en Londres, acúsaselle de sustraer un teléfono móvil máis un reloxio. Bueno, isto nada máis que ven a confirmar a miña teoría de que calquera mono hoxe por hoxe ten un móvil. Sí. E sabes como descubriron que fora ele o que roubara o móvil e máis o reloxo? Nin idea. Pillaron unha esquina máis abaixo falando polo móvil e dicíalle: oye, monada, nos vemos no zoo. No, isto realmente hai que ter en conta que son 2 aparellos moi útiles os que roubou o mono. É dicir, o teléfono, porque evidentemente para chamar a súa familia, que estará bastante lonxe, e por outra banda o reloxo, porque nos zoolóxicos están moi explotados e hai que controlar o do convenio colectivo. De, oye, levo 4 horas diante dos nenos e me toca ir para casa. Eso é, reivindicar os teus dereitos. Pero non, hai que ter moito ollo. Os animais son moi perigosos e estas conductas aprendidas que teñen, de que todo o copian dos humanos, como sigan así dentro de nada os temos no casting de Operación Triunfo. Ou no do Rei da Comedia. No do Rei da Comedia non. Vale, no do Rei da Comedia non. Bueno. Pero tamén temos outra nota outra nova de ingleses, que os deputados ingleses piden un gato para acabar cos ratos do Parlamento británico. Sí, señora. Mira que cousas. Novas tecnoloxías. Estes ingleses tan tradicionais como son, con seus xuíces, coa peluca de pelo blanco, de rulos. Co té este que toman a media tarde. Van de caza a cabalo, atrás dos raposos. O de encherse de birras en Mallorca. É unha costume deles. Pero hai que destacar que algunhas desas tradicións inglesas son saudables, como ese té ás 5 da tarde con pastas. Ou a de encherse de cervexas en Mallorca. Bueno, a mí me gusta. Bueno, vale, seguimos coas novas. Outro inglés que subastou a súa alma nunha páxina de internet, nunha subasta de internet. Deronlle por ela 16 euros, 2.600 pesetas. Saliu barato, Se fora amio como foches ti, daríanlle máis. Seguro que lle daba máis. E puxo como reclamo: a miña alma sen límites, envío por correo gratis. A miña alma sen límites, envío por correo gratis. Sí. Ai, que tonto! Como diría Isi, eu creo que quería vender algo máis que a alma. Unha alma para lá. E sabes a quen lle vendeu a súa alma? A outro tío que xa apostara a alma e a perdera nun partido de hóckey. Andan apostando e vendendo as almas. Imagínate o que farían con nosos cartos eses tíos. No, pero está claro que isto se pode patentar como xeito de pago, aproveitando que agora hai que pasar aí a pagar os impostos por facenda, pois, oye, se aceptan alma como modo de pago, pois, oye, o malo se che xa a devolver, que igual a saber a que alma che empaqueta. A ver, sabe Dios, se che devolven a dun tío que xa morreu, a ver que faz coa alma dun morto. Ademais, aquí en Galicia, con isto. Vamos a ver, temos outra tamén... Coa Santa Compaña podes montar unha charanga. Pois estaría ben. Temos outro inglés que é o príncipe como é? Michael de Kent. Co tío... De Kent? De Kent, é o apellido. De Kent, non sei, é o apellido, de Kent. Que o tío vive nunha casa con 7 habitacións e 9 salóns e paga 18.000 pesetas de alquiler. E é miembro da familia real inglesa. É miembro, e debe ser un pixiño de solteiro, eso, non? Sí, seguro que sí. O tío seguro que fai a declaración da renta e mete o alquiler para desgravar. Menuda noticia. E hai un parlamentario laborista que incluso di que son ocupas e que os quere largar da casa. Mira que misturar os ocupas coa familia real inglesa. Vergoñento. Como se pode comparar a familia real inglesa cos ocupas? Cando os ocupas son uns tíos simpatiquísimos e respetabilísimos. Bueno. Isto é abraiante. Bueno, a verdade é que a noticia non ten moito sentido, porque que un príncipe inglés pague 18.000 pesetas non é noticia. Entonces, que serei eu, que son electricista e pago 50, me cago na leche. Pois aí está. Bueno. Son xente sencilliña. Porque tiñan un Bentley e un Aston Martin e venderon o Aston Martin. Quedaron co Bentley para ir a xogar o tenis o fin de semana. Vaya, oye, pues que ben, oye. Mola, tía. Claro que sí, ¿no? Bueno, imos deixar os ingleses e imos vir aquí, que sabemos que estamos no 25 aniversario das primeiras eleccións democráticas en España. Eso foi no 77. E quen non pensou algunha vez como éramos no 77?
Deso é un especialista o meu compañeiro Fran, que nos vai contar. Eu non diría especialista. Digamos que esta semana me tocou ir por aí cun micro pola rúa a ver se a xente se lembraba do ano 77 e de todo aquilo que había. É dicir, Fernando Esteso, Nadiuska... Bueno, Fernando Esteso con Gallumbos, Andrés Pajares, en fin, toda esta tropa e tal. E, bueno, o resultado, aí o teñen. Adentro o vídeo. Boa noite, estamos aquí en pleno corazón de Santiago para recordar aquelas primeiras eleccións dos anos 77 e tamén para recordar e para ver se a xente ainda ten presente aquel espírito que había naquela época. Pero bueno, para falar dos anos 77 terei que ambientarme, así que... Boa, isto xa é outra cousa, xa me noto moito mellor, boas vibracións, non sei, casi o Nirvana, tal cual. Pero bueno, vamos a mirar a ver quen hai por aquí, porque hai que ver que opina a xente. Hola, moi boas. ¿Qué? ¿Se notan boas vibracións por aquí? Buena. Además, salía mejores desnudo que ahora, porque ahora no hay nada, ¿eh? Tienes CDs de Julio Iglesias. Me gusta. ¿Y no te peligra la salud mental de escucharlos ni nada de esto? ¿Te encuentras bien cuando los escuchas? ¿Bien? Sí, muy bien. Sí. Bien, me encanta. Pero tienes que conocer también a la Orquesta Compostela, que es muy típica aquí, muy buena. Ahora, Esteso para min era o mellor artista que había. E non lle deron un Óscar nin nada. Esos son problemas de quen leva as contistas a estes reglamentos que se gastan. Eu tamén pude ser moitas cousas, non son nadie. Aquelas grandes imaxes acorda de Esteso en Slip, con aquel corpo serrano de Esteso. Que cantaba moi ben tamén, que era un artista cantante moi bueno. Esteso. Es una persona del mundial. Do you know Camilo VI? No. A famous Spanish Caspa singer? No. Non coñecen a Fernando Esteso. Despois protestades pola reválida, desde logo. Que pensas ti do destape? Normalmente no me gusta porque los hombres no tienen cuerpos muy bonitas. Sabes o que quero dicir pasa de min, non? Sala, pasa. 1977 ou 69? 69. E o ano que vos parece? O ano do 69. Fantástico. O rollo do destape e todo eso, que vos parece? También, magnífico. Magnífico? Sí, tamén.